A principios do 2026, Pontevedra incorporará 74 novas vivendas ao seu parque de vivenda de promoción pública. Hoxe comezaron a construírse no barrio de Valdecorvos. Pasiño a pasiño temos que contribuir a, insisto, a solucionar un dos grandes problemas que somos perfectamente conscientes ten a xente a día de hoxe. Pódense facer grandes promesas de miles e miles e miles e centos de miles ou pode ser realista facer promesas realizables e despois cumplilas. Por tanto, o noso compromiso de doblar o parque público de vivenda en Galicia. Facer todas as que podamos donde se nos dean facilidades. E aquí en Pontevedra se nos están dando facilidades. Nesta promoción a Xunta inviste 14,2 millóns de euros. Son 4 bloques con planta baixa, locais comerciais, 174 prazas de garaxe e 74 rochos. Das 74 vivendas, o 50% reservarase para os menores de 36 anos. Dentro do Goberno Autonómico, por suposto, temos como obxectivo non só cumprimentar, por suposto, a demanda social que existe de necesidade de vivenda pública, de vivenda protegida, senón tamén de emancipación dos nosos xoves. Polo tanto, fago saber que alo menos o 50% destas vivendas, destas 74 vivendas, destinaránse a un cupo para menores de 36 anos. Faremos un cupo para menores de 36 anos que sexan adxudicatarios de alo menos o 50% destas vivendas. En Pontevedra, a Xunta ten prevista a construción de máis vivenda pública. Actualmente conta con 2 parcelas máis en Valdecorvos, onde se levantarán 104 pisos. Ademais, o Goberno Autonómico xa adiantou que aceptará 3 das 7 parcelas ofrecidas polo Concello para este tipo de proxectos. Hai unha demanda grande en todas as cidades e en Pontevedra tamén. O Concello puxose a disposición da Consellería para buscar outros terreos municipais que puderan servir para seguir construindo vivenda pública. Creo que das parcelas que cedemos hai 3 que están xa aceitadas pola Consellería, todas as facilidades do mundo, poñendo eses terreos a disposición e a tramitación urbanística necesaria. Estes solares sitúanse en Valdecorvos, na rúa Ernestina Otero, nos antigos terreos de Tafisa, e na rúa das Devesas, no barrio da Parda.